O dique flotante do Porto do Xufre en Illa de Arousa será obxecto dunha ampliación. Na actualidade mide 240 metros, pero vaise alongar ata chegar aos 300. A medida busca mellorar o abrigo dos pantaláns profesionais. O que estamos mirando é como vai evolucionando. A verdade é que hasta o de agora se ten comportado moi ben este dique flotante que fixemos. Neste momento se está xa licitada unha ampliación do dique para ser quen de cortar máis o acceso das olas por o lado da flota da terceira lista, e vamos a seguir estudiando, e se hai que seguir facendo inversións, pois seguirán facendo inversións. A verdade, conte foi un día fuerte de temporal, e o comportamento que tuveron as situacións dentro da dársena, pois eu creo que foi moi positiva. O anuncio fixo esta mañá a conselleira do Mar logo de revisar as novas prazas de amarre de embarcacións mexilloeiras que se acaban de poñer a disposición do sector. Para Rosa Quintano, investimento feito na Arousa polo seu departamento e envexado por outros concellos. O cambio espectacular que sufriu a illa dende o ano 2009, pois se pode apreciar aquí, non? Temos máis de 300 plazas de amarre para as embarcacións da terceira lista, 128 plazas de atraque para os barcos bateeiros, ese dique flotante, esta mesma ampliación do Peirao. Eu creo que moitos portos envidian o que temos feito na illa. En o sector do Mexillón, polo de agora, satisfeitos cos novos pantaláns. É unha comodidade para todos os barcos. Nada, en principio contentos co funcionamento, pero reivindicando sempre, evidentemente, unha mellora que nos fai moita falta. Pero, bueno, en principio, moita comodidade aquí agora. É moi ben. Aí están ainda a prueba que se acaban de estrenar, pero por ahora moi ben. A nova zona de atraque conta con 120 prazas situadas na dársena central, onde as embarcacións do Mexillón adoitan facer as descargas.